my heart, although we are miles apart. If you ever need a helping hand, I'll be there on the double as fast as I can. Ain't no mountain high, ain't no river wide. Isto axúdanos moito ás empresas pequenas, porque é unha forma de que salgas, porque se nós funcionamos e vendemos, pois tamén collemos empleados. E se collemos empleados, damos de vida ao rural. Pero Mel de Galicia realmente tuvo un cambio espectacular en poucos anos. Significa moito, para nós é emoción. A gastronomía galega é unha das fontes de prestixio máis relevantes para a nosa autonomía. E esa excelencia gastronómica coa que contamos ten unha orixe. Procede da incuestionable calidade dos nosos produtos. Nada máis e moitas grazas.